A principios do século XXI, a Tyrell Corporation desenvolveu un novo tipo de robot chamado Nexus, un ser virtualmente parecido ao home, coñecido como replicante. Os replicantes Nexus 6 eran superiores en forza e axilidade e alo menos iguais en intelixencia aos enxeñeiros de xenética que os crearon. Os replicantes eran usados no espacio exterior como traballadores esclavos, na arriscada exploración e colonización doutros planetas. Despois dunha sanguenta rebelión por un equipo de combate de Nexus 6, unha colonia sideral, os replicantes foron declarados proscritos na Terra baixo pena de morte. As unidades especiais de policía, unidades de Blade Runner, tiñan ordes de disparar a matar ante calquera detección. Isto non foi chamado execución, foi chamado retiro. Señor, ven aquí. Sente vostede. Que quere? Isto, tráeme 4. 2 e 2, 4. 2 e 2. E talleríns. Contado silvo. Ti, monsieur, écoutez-moi. Terá vostede que me acompañar. Di que vostede, señor Deckel, está vestido. Engáñeste, barballoas.